homenaxear a Agustín Fernández Paz, imos de realizar unha entrevista a Antonio Seijas, aresán, como a nós, que tivo o prazer de traballar co autor. Antonio, baseándose na novela Cartas de Inverno, publicou a exitosa novela gráfica do mesmo nome. E decimos exitosa porque Antonio Seijas recibiu, entre outros, o Isaac Díaz Pardo ao mellor libro ilustrado 2012. Hola, Antonio. Hola. Como xa sabes, o obxectivo desta entrevista é aprofundar no coñecemento deste escritor, autor senlleiro da nosa literatura. Agustín decía que todas as historias se tecen con fíos de vida, e nos cuidamos que ti es un elo desta tea que Fernández Paz teceu para nós. Comencemos, pois. Como te achegaches a Agustín? Pola súa obra, por casualidade? Contanos. Pois eu coñecí a Agustín como escritor no instituto, tivera que ler, penso que era As flores radioactivas, e non tiña máis coñecemento del que ese, ata o 2007, que me encargou Xerais que lle fixera unha nova cuberta para a novela de Cartas de Inverno, que creo que chegaba a 20ª edición, entón querían renovar a portada. Fíxeno, foi ademais unha das miñas primeiras encargas profesionais. Non sei se foi ese ano ou o seguinte, que tras gañar eu o certame castelao de banda deseñada, tiven que formar parte do xurado do ano seguinte, e coincideu que el tamén estaba de xurado, entón aí xa foi a miña primeira vez que tiven trato persoal con el. Fernández Paz, que escribiu sobre todo para mozos e mozas, publicou novelas de éxito que recrean, por unha banda, o misterio, o fantástico, a curiosidade, e, pola outra, amosan outros intereses e aficións, a música e a pintura. Mas ti dixiches Cartas de Inverno. Por que esta novela e non outra? Pois penso que foi un pouco tamén por casualidade. Xuntouse que eu non coñecía a novela ata que a tiven que ler para facerle a portada, e cando alín sí que me pareceu unha obra como moi visual, non que era moi, non sinxela de trasladar, pero que sí que tiña moitos elementos que poderían quedar ben como banda deseñada. Ademais, tamén sempre me gustaron as historias de terror e todo iso. Entón, despois, ao coñecelo tamén en persoa e falar con él, foi como todo unha concatenación de cousas. Falei tamén con Xerais e dixeron que querían empezar de novo unha colección de banda deseñada, que lles parecía moi ben que fixese eso, entón foi así un pouco. A elección de Cartas de Inverno para a túa novela gráfica ten que ver co lugar de inspiración e orixe da historia? Pois supoño que en parte sí, porque como comentaba Agustín algunha vez, el coleccionaba anuncios de xornais que lle chamaran a atención. Unha vez leu un anuncio que dicía que se vendía unha casa embruxada, que era un anuncio real. Ese anuncio, creo recordar que me dixo que o lera mentras estaba paseando por Louvre. Entón, despois tamén, como na novela sucede todo en Vilar Mayor, en zonas que están aquí na nosa contorna, pois sempre é un pouco máis chamativo, así que chama un pouco máis a atención de... Por un lado, é sempre máis bonito escribir ou debuxar sobre algo que tes cerca, que coñeces, pero non só porque che guste máis, sino porque tes maior coñecemento. Non é mesmo si queres escribir unha banda deseñada sobre unha historia que aconteza na China ou en Estados Unidos, que as referencias o mellor que podes ter son a través de películas, libros, que escribir ou debuxar sobre algo que tes aquí o carón e que coñeces ben. Como reaccionou Agustín cando lle dixaches que te ibas a inspirar na súa novela para crear un cómic? Pois con moito entusiasmo. Comentelle a idea esa, dixenlle que me parecía, como dixen antes, como moi visual e que realmente me apetecía facelo. Desde un primeiro momento amosouse moi entusiasmado. De feito, doume total liberdade para encarar o proxecto como eu quixera. Podía coller unha idea da novela e a partir de aí o mellor tentar facer unha historia distinta ou facer como escollín facer, que foi unha obra o máis fiel posible a obra original. Cartas de Inverno é unha novela de terror que nos chega a través da palabra.
O cómic reflicta un mundo en que a palabra está ao servizo da imaxe. Daquela, como te planteaste recrear e transmitir ese terror e expresividade deses personaxes paralizados sen posibilidade de reaccionar ante o seu fado? Pois aproveitando os recursos e as ferramentas que ten a banda deseñada, que por exemplo non ten a literatura nunha novela. A novela solo pode chegar a nos a través da palabra. En cambio, coa banda deseñada tes outra ferramenta moi importante, que é o debuxo e sobre todo a cor. A cor parecíame moi determinante tanto para crear atmósferas como para recrear ese ambiente opresivo, esa soidade, ese frío do inverno. Entón, collendo collín bastante da novela, pero tiven que adaptar a unha linguaxe narrativa que é totalmente distinta, porque en banda deseñada, si o que podes expresar a través do debuxo, normalmente non usas a palabra. Entón, aí ten a súa dificultade de manter ese ritmo narrativo a través do debuxo, que foi un debuxo, neste caso, tamén moi pictórico. Non é un debuxo moi lineal, non é unha liña clara. Non me interesaba tanto como, non sei, por exemplo, facer o perfil dunha man que fose perfecta, sino como que transmitise o conxunto do debuxo esa sensación de terror que nos quere transmitir Agustín. Que destacarías do teu traballo con Agustín a nivel persoal como profesional? Pois teño unha lembranza maravillosa, porque dende o principio, xa digo, amosouse moi, moi contento coa idea. Non me puxo ningún tipo de obxección, díxome que fixera como eu fixese. Entón é moi doado traballar con unha persoa así. Él tiña moi claro, como amante tamén da banda deseñada que era, que non é a mesma obra, aínda que sexa unha adaptación, como dixía antes, é unha linguaxe totalmente distinta. Entón, partindo de que el coñece moi ben o medio, o entende, sabía que eu estaba a facer outra cousa. Por exemplo, non me dixo ningunha indicación de como facer os personaxes, que por exemplo na novela non aparece ningunha descripción de ningún deles. Entón, tiven total liberdade, tiven tamén a sorte de facerlle, non sei se tres ou catro portadas de libros, de Cartas de Inverno, de Aire Negro, alguna máis, non me lembro agora do título, pero sí que lle fixen, el moi contento sempre, así que non podo ter mellores palabras cara a él. Agustín, que se comentaba do teu traballo canto a túa obra en xeral e Cartas de Inverno en particular? Pois, máis ou menos iso. El estaba moi moi contento cando lle facías cubertas, quedou sempre moi moi satisfeito. Si que incluso agora que sacou Xerais unha edición especial para conmemorar a chegada dos 100.000 exemplares da novela, unha edición especial que leva 12 ilustracións, me parece recordar. Pois foi pouco antes de morrer que enviei as probas e me dixo tamén o mesmo, que estaba encantado dese novo enfoque. Quixen darlles un aspecto algo distinto que fixera en banda deseñada. Fixen unhas imaxes un pouco máis expresionistas, un pouco máis así, digamos, máis contrastadas, máis fortes. Polo menos non chegou a ver o libro editado, que lle facía moita ilusión, pero sí que chegou a ver as imaxes e estaba moi moi contento. Ben seguro que quedan cousas por dicir. Destacarías ti algo que non se tivese dito do noso homenaxeado? Pois sobre todo, ademais do que público da súa defensa da literatura infantil e juvenil, da súa defensa da nosa cultura galega, e pois outra cousa que saltaba a vista, era unha boísima persoa. Como dixen, estaba sempre disposto a axudar para calquera cousa, sempre se ofrecía, sempre sabías que estaba ali. Sobre todo eso, a lembranza que queda de un ser humano excepcional. Grazas pola túa desinteresada colaboración, Antonio. Grazas a vos.